Bueno, excelentísimas alcaldesas e alcaldes dos concellos da provincia de Pontevedra, membros do Goberno provincial, persoal da Casa, medios de comunicación aquí presentes, cidadáns que nos están seguindo a través da emisión en directo, amigas e amigos. Permitideme que as miñas primeiras palabras sexan de agradecemento e de sincero respeto cara aos alcaldes e alcaldesas que nos acompañades nesta mañá aquí na vosa casa, que é a casa de todos os pontevedreses. E grazas non só por acudir a esta cita, que todos estabades convidados cando se cumpren algo máis dos primeiros 100 días deste goberno, senón que moitas grazas polos bons desexos que nos trasladastes cando foi o inicio deste mandato, e todavía máis se cabe por incluso ese apoio que me mandastes moitos de vós a título persoal en momentos de verdadeira dificultade, así que grazas de todo o corazón. E tamén un sincero respecto. Efectivamente, respecto que é máis ben admiración que demostro ante a vosa faceta máis próxima e resolutiva que é a que derivada da política. E fágovos unha primeira confesión. Aínda me sinto, aínda penso, aínda actúo como alcalde. E síntome tremendamente orgulloso de que a política municipal fose a miña escola e non quero nin vou a cambiar. Eu, como alcalde que fun, sei moi ben que non hai retos pequenos, todos son cruciais. Sei que o Parlamento máis importante para un alcalde é a rúa, que un é bo alcalde cando lle chama polo nome aos seus veciños e aos problemas, e que decir, que os festivos e días interminables con horarios, que é algo co que vos estades totalmente familiarizados. Escoitar, atender, entender, convértese en algo moito máis importante que calquera ideoloxía. Así que, por esta razón, eu quero trasladarvos que agardo que atopedes en min non só unha persoa que vos escoita, senón que, sobre todo, ante todo, alguén que vos comprende. Declárome municipalista convencido, porque en política aprendín antes a escoitar que a xestionar, a tender a man antes que a ter razón e a dialogar antes que a confrontar. Nada distinto do que a inmensa maioría dos cidadáns no seu día a día. E nesa política que exercín como alcalde de Rodeiro durante unha década e durante 2 anos como delegado territorial da Xunta en Pontevedra, mireime moitas veces no espello de compañeiros, non todos, por certo, do meu partido. Con eles, aprendín, eles me ensinaron que con cercanía, talante e equipo se chega moito máis lonxe que con soberbia, insultos en solitario. E son o que son a día de hoxe, son como son tamén grazas á política municipal e non teño nin intención nin motivos de cambiar. Son un aliado do municipalismo porque iso implica apostar pola colaboración cas administracións antes que buscar o enfrontamento constante. Ser municipalista supón respetar o poder local e a súa autonomía para non ser tutelados. Conleva asumir que moitas veces o Concello é o primeiro contacto do cidadán ca administración. Significa que o Concello ten boa parte das respostas ás necesidades actuais da xente. E consiste en entender que hai 61 concellos, que cada un ten as súas singularidades e particularidades e que todos formamos parte de algo máis grande, unha fantástica provincia. Haberá discusións lóxicas, criterios complementarios, cometeremos erros, non vamos a acertar sempre, pero ao que non vai renunciar esta Diputación é a ser aliados permanentes do municipalismo. Este é o noso compromiso.
E, queridos amigos, a imaxe de man tendida que se pretende transmitir aquí non foi unha excepción ata chegar ao día de hoxe, tampouco é un lema baleiro. O deste goberno é un proxecto que vai a xirar en torno a 3 piares: a colaboración cos cidadáns, o tecido asociativo e civil, e cooperación coas demais administracións públicas, goberne quen as goberne e sexan da cor que sexa. Outro piar: a transformación da nosa provincia a través de proxectos, uns máis ambiciosos, outros máis modestos, pero que todos eles saquen partido ás enormes potencialidades da nosa xente e do noso territorio. E un terceiro piar, como decía, o municipalismo, como principio fundamental da nosa acción de goberno. E deste xeito, coas dificultades propias e imprevistas do calquera inicio, penso que o novo goberno da Diputación deu mostra en só 100 días que esas prioridades non se quedaban só nunha mera declaración de intencións, viñeron acompañadas de feitos. Así, cando participamos en máis de 270 actos públicos, estamos transmitindo que somos a Diputación de todos e para todos. Cando modificamos as bases do Plan PON 2030, para que deixaran de castigar aos concellos que obtiñan outros recursos, como podía ser da Xunta ou do Estado, o que estamos é retirando obstáculos á colaboración e velando pola saúde financeira dos nosos municipios. E cando xestionamos, se temos en conta os acordos da Xunta de Goberno, 18,5 millóns de euros, dos cales 12, é dicir, o 70%, foron inxetados directamente nos concellos. Estamos a plasmar con feitos que os investimentos son os protagonistas deste mandato. 18,5 millóns de euros xestionados en 100 días, recursos que, como dicía, repercuten na súa maioría na mellora de infraestructuras, do comercio de proximidade, de eficiencia enerxética ou mesmo a digitalización dos concellos. Por tanto, foron 100 días de colaboración, de transformación e de municipalismo que deixaron, por unha banda, uns resultados inmediatos, pero, por outra, tamén serviron para preparar os proxectos de futuro. Sí, houbo un traballo discreto dun equipo de goberno que, en lugar de distraerse en polémicas en maior contido, estaba xa enfocado no futuro. A precipitación nunca é aliada da boa política, non é cando un ostenta o goberno, nin tampouco cando se exerce a labor imprescindible de oposición. Así que, señoras e señores, os orzamentos do vindeiro ano, de 2024, terán como fío condutores as prioridades de goberno cando se cumplen as nosas previsións, entren en vigor o 1 de xaneiro do próximo ano, dando estabilidade e as certezas imprescindibles á provincia. Ter un proxecto ao servizo da transformación supón dar un novo impulso ás oportunidades económicas, culturais, sociais de toda a nosa provincia. E o turismo, sen dúbida, é unha delas. Cada vez hai máis xente que sabe que Pontevedra é disfrutar e moita outra que o está desexando saber. Cada ano batemos récords de visitantes esta provincia na que non só importa o canto, senón o como. A sustentabilidade, a desestacionalización e as novas modalidades de turismo do territorio son retos aos que debemos facer fronte nunha resposta conxunta e ca participación do público e do privado. E precisamente para converter ao turismo nun motor de dinamización dos 61 concellos, anúnciolles que a vindeira semana a Deputación aprobará a redacción dun novo plan estratégico de turismo para potenciar de cara ao vindeiro ano os novos produtos nos que estamos traballando, a rede de oficinas de información, a nova orde de axudas do sector ou o turismo enogastronómico. Non hai ningún motivo que nos faga pensar que xa tocamos teito en materia de turismo e si moitos que nos permiten seguir consolidando o destino Rías Baixas e outros destinos de interior.
A provincia sempre é unha opción gañadora cando unha coñece de preto. Ocorre no capítulo turismo e noutros, como o deporte. O deporte que será outra das nosas prioridades. Xa o está a ser co récord de beneficiarios de axudas a deportistas de alto nivel que vimos de conceder recentemente, xa o está a ser no apoio a tantas competicións e eventos que se celebran cada semana por toda a provincia, e será o tamén no eido das infraestructuras deportivas. Os concellos aí tamén xogamos, xa me traicionou o subconsciente, xogades un papel fundamental. De aí que aproveite esta ocasión para avanzarlles que o Goberno provincial elaborará un plan extraordinario de infraestructuras deportivas dotadas con 4 millóns de euros para modernizar ou construir novas instalacións deportivas. Vamos a utilizar os recursos que quedaron sen executar, falo de remanentes, para dotar a moitos lugares da provincia de instalacións de nivel cos que fomentar o deporte e todo o dinamismo social que se xera en torno a él. Apostar polo deporte e inxectar vida nos concellos e a Diputación aí vai a estar. Estimadas alcaldesas, alcaldes, membros da Corporación Provincial, a colaboración tampouco se reduce só a boas intencións. Cando se aplica, tradúcese en oportunidades. Unha colaboración que xera oportunidades é o que tratamos de conseguir con concurrencia aos fondos europeos ou sumando forzas con outras administracións en proxectos concretos. Unha colaboración que xera oportunidades é o que promovemos co cambio das bases do PON 2030, que para deixar de penalizar aqueles concellos que obtiveron fondos da Xunta ou do Estado, como aconteceu co programa REAPON. Como era posible que un concello tivera que devolver diñeiro á Deputación por facer ben o seu traballo? Isto é, ter un bo proxecto, un proxecto maduro e, ademais, ter a capacidade para atraer fondos de outra administración. Como é posible, estou pensando no programa REAPON, que concellos como a Cañiza ou Rosal teñan que devolver diñeiro á Diputación polo simple feito de lograr fondos de outra administración. E non podía ser de ningún xeito, polo tanto, nestes primeiros 100 días nos centramos niso e conseguimos que o Plan 2030 non penalice os concellos. Polo tanto, todos aqueles que teñades a subvención do PON 2030 e teñades fondos de outra administración, sexa Xunta ou Estado, por non vades a ter que devolver ningún só euro. Colaboración que xera oportunidades é o que conseguiremos con outro anuncio que lles quero trasladar esta mañá. Estamos en vías de asinar un convenio pioneiro ca Atriga, a Axencia Tributaria de Galicia, para que os concellos poidades ingresar nas vosas arcas as débedas fiscais que ata agora era imposible aflorar. De feito, se acadamos, seremos a primeira Deputación de todo Galicia que asina un acordo destas características co organismo autonómico, de maneira que agora disporemos de un instrumento máis para recadar as débedas tributarias inferiores a 60 euros e as non tributarias inferiores a 1.500 euros. Eu aquí, permitidme que vos dea un dato, porque moitas veces os alcaldes e alcaldesas andamos a outras cousas e non a estas, porque a min me pasaba. Eu vos dou un detalle do exercicio pechado do ano 22. Nestas contías, mirade, Cangas tiña 236.000 euros pendentes. Caldas de Reis, 160.000. O Porriño, 900.000. Tomiño, 245.000. Silleda, 198.000. Isto só, xa digo, de débedas tributarias de multas ou similares de menos de 60 euros. Por tanto, agora, co convenio coa Triga, o que se vai a facilitar que os concellos poidades soter os ingresos aos que tedes direito, porque son vosos, algo que ata agora non se podía percibir. Amigo, apoiarse noutras institucións
non só dá resultados, tamén os dá sumar esforzos co tecido civil e asociativo. As administracións públicas non temos unha varita máxica nin recursos infinitos para solucionar todos os problemas, non podemos chegar a todos os recunchos se non temos máis mans colaboradoras que nos oriente e non podemos, nin debemos, renunciar á experiencia e ao coñecemento sobre o terreo que teñen os demais. Esta provincia ten unha riqueza enorme na súa xente, nos cidadáns, con nomes e apelidos, e nos colectivos que no eido social, cultural e veciñal nos fan medrar como sociedade. Así, pois, tamén lles avanzo que a Diputación incluirá nos seus orzamentos o programa Provincia Comunitaria, cifrado en 2 millóns de euros para estar ao carón das asociacións e da gran labor que fan pola provincia. Axudar a cidade civil de Pontevedra redunda en beneficios para todos, incluíndo os concellos que ás veces reciben a axuda de todos estes colectivos para reforzar servicios que son da competencia exclusiva municipal. Estoume a referir, sen ir máis lonxe, das comunidades usuarios de auga. É por iso que, dentro desta iniciativa, dentro deste plan Provincia Comunitaria, aprobaremos un plan máis Aqua, cun apoio de, alo menos, 1 millón de euros para estas comunidades de usuarios de augas, que tanto están a axudar aos municipios nas labores de abastecementos. A nosa meta é ser a Diputación de todos. A nosa tarefa é atender as particularidades de cada concello. Atenderemos a cidade de Pontevedra, a capital, cunha aposta cultural centrada na apertura á cidade do Museo de Pontevedra e do Convento de Santa Clara, auténticos baluartes da cidade, da provincia de Galicia, e para iso creamos unha vicepresidencia segunda que atenda especificamente. Atenderemos a cidade de Vigo, a máis grande, con proxectos novos e outros proxectos que xa están en marcha. Falo, por exemplo, do Estado de Balaídos, a Grada de Gol, que a semana pasada solicitábamos que nos remitisen o proxecto para poder concretar a remodelación canto antes, e a vicepresidenta primeira pilota esa atención directa a Vigo. E atenderemos, por suposto, os pequenos e medianos concellos, os 59 de 61, que son os que máis precisan o amparo da Diputación de Pontevedra. E aí volcarémonos absolutamente todos. E centrémonos, pois, nestes últimos, nos 59 de 61. Os investimentos nestes concellos, pois, precisamente son o principal motivo que nos cita aquí. Continuaremos un camiño, o da mellora dos plans de obras e servizos, que non comeza hoxe, nin comezou fai 8 anos, senón que xa comezou moito antes, coñecido por moitos que daquela xa eran alcaldes e alcaldesas, onde tamén había programas para mellorar e apoiar os concellos en gasto corrente, emprego, investimentos e demais. E continuaremos tamén o proceso de integración dos plans. Nós somos da idea, así nos declaramos partidarios da mesma, de que é mellor ter un gran plan que varios. E continuaremos escoitando alcaldes, alcaldesas e as súas necesidades para actuar en consecuencia. Así o fixemos e aquí están os resultados. Quixemos escoitar máis, colaborar máis con aqueles que estaban a atravesar dificultades, apoiálos máis e desenvolvelos máis. Pois ben, o resultado de todo este esforzo dá como froito o novo plan máis provincia. O maior plan de apoio municipal para concellos de menos de 50.000 habitantes da historia da Diputación de Pontevedra. Con 48,2 millóns de euros suporá un antes con 48,2 millóns de euros suporá un antes e un despois para os concellos da provincia. Son 4
millóns, é dicir, un 9,5% máis que o do ano anterior. E non obstante, para que nos fagamos unha idea da dimensión desta aposta sen precedentes, o plan deste goberno incrementou en 100 días máis que o do anterior goberno en 8 anos. Se no período 2016-2023 o antigo plan Concellos incrementouse en 4 millóns, de 40 pasou a 44, en só 100 días facemos medrar o equivalente ao plan máis provincia en 4,2 millóns ata alcanzar os 48,2 millóns de euros. E, de feito, esta cifra histórica está por riba mesmo do que nos pedía, o que nos demandaba a oposición, que nos reclamaba unha suma do 3%, o cal levaría este plan aos 45,30 millóns de euros. Pois nin o 3%, senón que medra ata o 9,55%, nin 45,3 millóns, porque medra ata os 48,2 millóns de euros. E, adicionalmente, o máis provincia incorporará tamén novidade en canto ás liñas de financiamento. As tradicionais de investimento, emprego e gasto corrente, imos incluir unha cuarta liña, a de proxectos de futuro, para apoiar a redacción de novos proxectos transformadores, preferentemente aliñados cos obxectivos de desenvolvemento sustentable e as prioridades da Unión Europea. Seguindo nos referindo ao máis provincia, adicionalmente, e froito desa escoita de alcaldesas e alcaldes, adoptamos outra decisión importante, outra decisión crucial para as finanzas locais. Non se trata dun plan do maior investimento para concellos de menos de 50.000 habitantes. O máis provincia tamén significa máis autonomía local. Seremos xenerosos á hora de flexibilizar o uso das distintas liñas de financiación para que cada concello poida administrar os recursos en base ás súas necesidades. Ninguén mellor que un concello para saber en que empregar os seus recursos, o seu financiamento. Así que, pois, temos un máis provincia que é un apoio sen precedentes aos concellos de menos de 50.000 habitantes, os 59 dos 61 da provincia, un instrumento de transformación mellorado, unha mostra de confianza na autonomía local e un claro exemplo do municipalismo que practica este goberno. En conclusión, se temos en conta as medidas anunciadas este luns, plan estratégico de turismo para reforzar a aposta polo sector en todos os concellos da provincia, 4 millóns de euros nun plan extraordinario de infraestructuras deportivas, convenio coa Triga para incrementar os ingresos fiscais nos concellos, 2 millóns de euros no plan provincia comunitaria e dentro deste 1 millón de euros para apoiar as comunidades de usuarios de auga e 4,2 millóns de euros de incremento do plan máis provincia, o máis alto da historia, que pasará a ter unha contía de 48,2 millóns de euros. Suman polo menos 10 millóns de euros para seguir poñendo os concellos no centro e converténdoos nos grandes protagonistas do mandato. E remato xa. Non lle citaría a todos vostedes esta mañán de luns se non tivese plena confianza neste proxecto. Se non mirara ao meu carón e me vira acompañado dun equipo comprometido, plural e talentoso. Se non mirara á fronte e vira en vostedes, alcaldes e alcaldesas, cos que comparto o mesmo desexo, que non é outro que servir mellor aos veciños desde as nosas responsabilidades, coas nosas ferramentas e tamén coas nosas limitacións. E se non mirara cara a fora e descubrira cada día, en cada eido, en cada recuncho, en cada cidadán que teño o prazer de coñecer, que Pontevedra vai a máis. Ir a máis é aplaudir o noso pulgo económico, os nosos datos de récord de turismo, os nosos éxitos
dos deportistas, o noso dinamismo cultural e traballar para apoialo desde esta institución. Ir a máis é entrar cada día neste pazo provincial e tratar de dar o mellor de nós para ser un goberno á altura dos pontevedreses e dos seus retos. Ir a máis é conceder menos importancia ao insulto e á confrontación e dar prioridade á política útil do municipalismo. Ir a máis é confiar en que aínda podemos facer mellor as cousas e que esa meta chegará antes se estamos centrados no importante. Creo firmemente que Pontevedra vai a máis. E para seguir avanzando, poño a vosa disposición o plan Máis Provincia, o municipalismo deste goberno principal e a miña man tendida. Seguimos, nada máis. Moitas grazas. Gracias.